Un ano máis, a Asociación de Empresarios de Ribeira volveu a apostar por un único premio de 1.000 euros na campaña do Día do Pai. Recaeu en Anuska Enríquez grazas a unha consumición realizada na cafetería O Delas. Voy a llevar a mis hijos a comer, hay que llevar a las amigas a desayunar al Delas, comprar alguna piecita de ropa, algún electrodoméstico y ya poco más. Me acabo de apuntar a la Asociación de Empresarios y primera vez que participo y el primer premio que damos, así que súper contenta, como si me tocaran a mí. A campaña deste ano bateu récord de participación con 1.000 tickets máis rexistrados que o pasado ano. Este ano a balanza de campaña subiron casi 1.000 registros máis no que é na página web. Estamos vendo que realmente a xente lle gusta dinamizar, lle gusta entrar nos sorteos e desde a asociación pois vamos a seguir intentando que isto siga crecendo neste sentido, non? O incremento de participación evidencia o interese de clientes e empresas por este tipo de campañas de dinamización que contribúen a reforzar o tecido comercial e hostaleiro do municipio. Creo que para calqueira ribeirense ou visitante tamén é un incentivo espectacular participar, consumir no noso concello, comprar, tomarse algo, comer fora, porque sabes que pode ser receptor desos 1.000 euros. Polo tanto, creo que a xente o demostra participando pois cada vez máis e creo que iso é importante, poñer en valor que consumir en Ribeira, ademais de facelo en sitios de moitísima calidade, que ademais aportas moito á economía local, aos comerciantes, aos restauradores, aos empresarios dos negocios de hostelería, que ademais son veciños todos eles,